Queremos que sea Boiro unha vez máis pioneiro na aplicación e adaptación da normativa á lei galega e que regule cuestións como poden ser a protección animal, como pode ser a loita contra o abandono dos animais, como pode ser aspectos relativos á convivencia entre os seres humanos en espazos urbanos e os animais e como pode ser tamén a establecemento de protocolos para evitar o maltrato dos animais en nos concellos nos que vivimos. Boiro Novo pide tamén que a Xunta dote de recursos económicos aos concellos para que se poida garantir a aplicación correcta da lei. Por outra parte, tamén exiximos, a través desta moción, que dado que a nova normativa galega impón aos concellos novas competencias e novas obrigas nesta materia, consideramos que é prioritario tamén que a Xunta de Galicia dote de recursos económicos aos concellos tamén para que poda acometer estas actuacións da forma máis eficaz e eficiente. Precisamente para informar das especificidades da normativa e de que a xente poida coñecer de primeira man os seus dereitos e obrigas, Boiro Novo organizará unha charla informativa. Será o próximo xoves a partir das 8 da tarde no Centro Social de Boiro. Unha charla informativa a que vai a vir Rubén Pérez en representación da Asociación Animalista Libera e nos vai explicar en que consiste esta lei, cales son os cambios que había ata agora e que agora ca nova lei non se van a poder facer, están prohibidos, e as novas obrigas que van a ter os donos con respecto aos animais, xa non solamente domésticos, sino incluso cos gandeiros e con animais salvaxes tamén incluídos, non?